vai ser un camiño duro e complicado, pero o comezo o máis importante, este inicio, non? Esa proclamación, esa declaración da illa de San Simón e Santo Antón como lugar da memoria democrática. A partir de aí hai que ir dando pasos. En todo ese percorrido que temos que facer e que hai que facer, sigo petando na porta da Xunta de Galicia que esa creación outra vez da Fundación Illa de San Simón, ese sería un xeito tamén de reforzar todas o que son as actividades e todo o que ali sucede. Que a xente sepa que a día de hoxe o Concello de Redondela non ten constancia nunca do que ali sucede. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.